Paralización inmediata das obras de construción dun edificio na parcela da Rúa do Rouco anexa ao Colexio de Barcelos en Pontevedra. O Concello decretou hoxe a súa suspensión tras comprobar os técnicos municipais que son os responsables das gretas no centro escolar, sobre todo no seu ximnasio. Realizáronse algúns muros que teñen unha solución técnica para serem agarrados ao terreo que se denomina bulóns, son como uns tensores que atravesan o muro e atravesan o terreo e entran debaixo no subsolo da parcela onde está ubicado o CEIP. Agora o Concello ordena a construtora que adopte as medidas urxentes de seguridade para garantir a estabilidade dos terreos. Ten un prazo de 24 horas para presentar un documento técnico que especifique cales serán estas actuacións. O que hai que facer é afianzar o terreo, facer que non se mova máis. Entón, o que se lle vai dar orde á empresa é de que realice as obras necesarias para que o terreo quede estabilizado. O paso previo para darlle a orde do que ten que facer é que elaboren un informe en 24 horas de que traballos son os que van realizar. Ese é o que teremos que avaliar para decidir se sirven ou non sirven. Ademais, a empresa terá 5 días para presentar outro informe técnico desta volta que revise a solución que se está empregando na construción dos muros dos sotos. Porque aínda quedan uns cuantos por construir na parcela que poderían afectar a outras edificacións. En eses 5 días teñen que entregarnos a revisión de como pensan construir o resto dos muros para que poda ser visada e validada polo Concello e que non vayamos ter este mesmo problema no resto das lindes da parcela. Deste xeito, as obras quedan paralizadas e só poderán realizarse as actuacións dirixidas a establecer o terreo e garantir a seguridade. O incumprimento da orde de suspensión dos traballos pode ser constitutivo dun delito de desobediencia, algo que advirte o Concello de Pontevedra se poría en coñecemento da Fiscalía.